Ben, a verdade é que unha desgracia para este país que siga no mesmo. Eu esperaba que cambiara despois de ver as movilizacións de toda a comarca de Ferrol en defensa dun sector que vostedes non están a defender. Navantia ten que buscarse carga de traballo e a Xunta que pensa facer? A parte de vender os asteleiros galegos a empresas foráneas, que pensa facer a Xunta? Ese a defensa do sector naval galego que fai a Consellería de Industria é vender as empresas galegas, as mellores empresas galegas, a países estranxeiros para que se leven de aquí a tecnoloxía e acaben co sector naval galego. Eso todo o que promete. Pero hai cousas moito máis tristes que todo eso. Din vostedes que é un sector estratégico, que vostedes están buscando contratos para nosas empresas. Xa me contará donde, cando, se conseguiron algún, porque o único que miramos aquí é unha venta barato, barato, se vende barato, barato, naval galego, barato, barato. Quén compra? Eso que vai dicindo a Xunta por aí. Parece vostedes los de la manta. Eso, el top manta. Barato, barato. Vendemos esta ley. Bien, alianza con Pemex. Digo ustedes que venden dos proteis. Un para Ferrol y otro para Vigo. No sabemos si es cierto, porque había prometido 46. Por lo tanto, aquí no se ve nada. Por cierto, que le vamos a dar con esto, por lo menos en esta legislatura desde que empezó, pero aquí no se ve nada más. ¿Pero sabe qué es lo peor? O peor é que acaba de decir que se fixe unha consulta informal a Imano e dende aí un ano están vostedes preparando a consulta formal e non a teñen preparada. Pero que están facendo? Menos mal que un sector estratégico, porque se non chega a ser estratégico enterranse a de por vida. Vostedes son niños. Entón, o único que fan, a única política que hai por parte do goberno da Xunta é vender o país a cacho, xa sea por minas, xa sea vendendo os sectores estratégicos, Gracias, señora Martínez. Gracias.